I felt afraid. Someone leaving in the world today. I looked low, I looked high, I only missed one friend. Before I go, I look high again. So I went looking up in heaven, but you weren't anywhere in sight. They asked me to stick around, but without you it just wasn't right. I went looking up in heaven, but it wasn't anywhere in sight. Sunday evening I get the blues. Someone sleeping in her tennis shoes. I looked low and I looked high, only miss one friend. Before I go, I look high again. I went looking up in heaven, but you weren't anywhere in sight. They asked me to stick around, but without you it just wasn't right. Buenos días a todos e todas este día esta xornada tan especial para os vosos fillos e fillas e os nosos alumnos, dentro dos máis pequenos, os máis grandes. E que vamos a encamiñaros hacia outra etapa da súa vida e da súa vida tanto persoal como académica, para que debemos seguir contando co vosso apoio para que o día de mañá serán hombres e mulleres de ben. Eu muitas veces digo que sí é importante o estudio, pero o máis importante nesta vida é irse facendo personiñas e iso faise día a día. A vosa axuda e con nosa axuda, por suposto, porque o dos libros non é un ano e dous, pero esa persoa ten que ir sendo cada día. E a vosa labor é moi importante e somos conscientes de que a nosa tamén é. Por eso queremos contribuir e colaborar para que así sexa. Entón vou a nomearos de un en un para comezar esta graduación e para que teñan toda a sorte na nova etapa educativa que é a educación primaria. Entón, benvidos Andrea, Noelia, Xan, Lucía, Manuel, Ollane, Andrés, Antía, Caluca, Dani, Ariadna, Katia, Uxía, Samuel, Noelia, Alex, Andrea, tamén nomear a María Jesús, que seguro que co corazón nos está acompañando, que está un pouco maliña, e Mateo. Entonces, sin máis... Porque Mateo está aquí. Entonces, sin máis, damos a palabra a Titora, que os acompañou durante este mes. Entonces, Ana. Benvidos a todos, a familias e aos nenos. Alégrame de conoceros a todos, algún xa coñezo neste mes. Aunque levo pouco tempo aquí, estoy moi contenta cos nenos. Quero darle as gracias aos nenos por a acollida e aos profesores. Preparamos a grabación con moitas ganas, fixemos o que pudemos, no tempo que tivemos. Espero que o disfrutedes, que xa de vos agrado todo. Nada, quero desexarles boa sorte na nova etapa que teñen o vindeiro curso. Nada, se non quero decir nada máis, podemos empezar con a presentación. Nada, eu quero, en nome do equipo directivo, dar as gracias aos profesores, aos compañeiros, profesores con esforzo que fixeron, Melanie, bueno, por o esforzo, tamén os nenos, por a súa delicia, a súa alegría, e que pasen un verano estupendo, e que pasen moi ben.
preciso que efectivamente sempre digo que o traballo dos mestres de infantil non está nada recoñecido porque para min é un traballo inmedible. E tamén quero agradecer o traballo de Nemesio na montaxe do vídeo. E Ana vai vos a dar un diploma, Margarita ou Renés é igual, unha orla para enmarcar, que además creo que esa orla, que as fotos, ten un traballo propio deles. Os papás van a quedar alucinados. E as mamás. Bien, entonces comenzamos. Sunday morning I felt afraid. Someone leaving in the world today. I looked low, I looked high, I only missed one friend. Before I go, I look high again. So I went looking up in heaven, but you weren't anywhere in sight. They asked me to stick around, but without you it just wasn't right. I went looking up in heaven, but it wasn't anywhere in sight. Sunday evening I get the